Viendo por ahí alemanes e ingleses que compran casas antiguas, se restauran, se bueno, por lo menos que venga alguien, que no tiene bandeiras. Otra cosa que me decía, que, pero ahora, si en cuanto a la población, o que tamaño de ingres, voy a decir lo que dijo mi hermano Jesús, que es el país de que me rapaza, un día en Madrid, como en Madrid, en Castilla, sienta montones de todos, no hay aldeas así dispersas, ¿no? Ahí juntos de todos. Un amigo mío decía que era por 10 días miedo, por todo el llano, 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 tiene miedo a paisaje, esa cosa árida. Dentro de Galicia, un montículo por allí, un montillo por allá, bueno, entonces siente, falla a casa, no, fue nada, no monta, aparta, está todo disperso. Claro, eso es muy costoso ahora de poner luz eléctrica o de poner agua corriente, estamos por aquí, otro por allá, no hay que estar todo junto. Pero todo, o compañero del que de Toledo, que está afecto a esa gran desagradación, preguntó allí a mi hermano, bueno, pero cuánta, qué extensión tiene tu pueblo, qué hay, ¿sí? Mi pueblo llega hasta Benavente. Claro, porque toda la frontera que hay otra, hay otra parte que ve todo, va subiendo, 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 no sabes dónde termina, dónde empieza el mapa. No, no sabes, tengo que unas 50, 60 casas o así. ¿Eh? 50, 60 casas. Sí, lo que puede haber es por la que te quieres, 50, 60 casas. Sí, pero bueno, al ser una parroquia no tiene, como parroquia fluvial, pero cuando tienes Canadá y hay un rico que no hay que huye. Llegadas a 2 kilómetros y un rico que para acá que odece. Pues juntas ahí abajo, pero la parroquia fluvial. Para ser así, tienen dos capelas, una iglesia parroquial, una casa. Es tu casa de turismo rural, un restaurante, una gasolinera, esa está aquí en la parroquia. Este me tiene este centro, hay que ponerlo. Otra pregunta por ahora. Al Caixinha que ha... Ven por aquí, ayuda, ayúdame aquí, porque ahora tengo un problema de oído. Algo vivo, ¿sí? A Caixinha que atopó Balbino o acabar aquella fiesta. Sí, fue una revolución. E que logo agochou, foi nunha illa desas que non se cava. Pois imaginariamente foi nun deste lugar, na beira do río este. Foi o río este que lle levou. Xa, xa. Que así en Quintana non sei por xo cae dentro. E que había en Tirrano. Depois de 50 anos, moito rapado, e que había? Non, non sei. E que había en Tirrano. Para ter un misterio, mellor así. Este, era aí mesmo, na beira, ou aquí, aquí temos a 15 kilómetros é un embalse ahora, Porto de Mouros. Sí, sí. Ha visto, bueno. Sí, sí. Serán todo embalse de Porto de Mouros. As inundacións aquí eran terribles. Sí, sí, sí. Bueno, o agro que está do outro lado, as leiras quedaban cobertas completamente. A xente tiña que ser das casas, os animales domésticos, todo isto, sí. Deste lado non, porque é máis a chuco, máis empinado, non, pero por outro lado, sí, tenía ese moito. E logo había... De feito, a iglesia está cambiada de sitio, non? Estaba, sabéis? Sí, a iglesia de Grecia, a iglesia que está, estaba na beira do río. Bueno, ahí hay 200 años por sacar una parrilla. Hay 200 años y había río, claro, había inundaciones. Entonces, cargaron para acá, y no subió un puente, pero el río no llega. Bueno, el Caixinha va en una de esas riadas. A Ponte Guidesver, a Ponte Ledesma, pues que como a Ponte Medieval, sea alta o media, más baixa por un lado, en un dos lados, en un lado de allá, le voy a esperar, tapaba a punta de ponte. Medio no, pero a punta de ponte sí tapaba. E vai a recarrir a cantería esa grande, a luz se tirou sobre a ponte, do outro lado tiene unha nube fochanca ali. No, iso, o embalse de resolver ese problema nas inundacións. Pero a Caixinha, efectivamente, para responder a pregunta, foi non me imaginei non deses riados, deses enxenta do río. Outro máis. A nivel da cultura galega en América, tes algún contacto con esa... esa, digamos, bullicio cultural que houve en Buenos Aires ou en Cuba, sí que unha mínima parte do que houve no pasado se conservaba, sabes como está ali o... Sí, hoxe. Sí, hoxe en día. Hoxe non hai nada. No, que non era como se houve, ali estaba a Seoana, e isto, tanta. Por iso é que tínhamos o privilegio que non tínhamos na Universidade de Santiago, que non, no ano 54, 55, 56, tínhamos clases de lingua en galego. Si le gustaba nada, en lingua galega, literatura galega, xeografía de Galicia, historia de Galicia, arte galega e economía de Galicia. E os profesores eran Rafael Díez, Alberto Vilanova, Eduardo Blanco Amor, era un privilegio grandísimo. Veía todo aquilo que había. E había 400.000 galegos ali nativos, máis que toda a población de Coruña, digo, xuntos. E ali xa o tema de Galicia era normal na radio, na televisión, nas... todo, na prensa. Galicia tiña moito prestixo ali, o galego.
e a e as institucións, bueno, o centro, os galegos había o Teatro Colón de Buenos Aires, que é un grande, os grandes teatros do mundo, solamente yo prestaba para o seu día, para a súa conmemoración, pero o día de Galicia, 25 de xullo, ou a colectividade extranxera, a única que yo prestaba era os galegos, para ese día. Ese día, cando ainda non había televisión, o Acto Central, que non había concerto, había sempre unha figura invitada que daba concertos, daba conferencias en centros culturales argentinos, e logo falaba no Centro Galego ese día. Era o, pois, o Toro Pedrallo, Fernández del Riego, García Isabel, tres figuras, e todos os anos iban. Transmitirse por onda corta a 22 países. Naquela non había televisión ainda, ni na radio atrás. Entonces, o Acto, había prestixo no mundo. Vale, ese editorial, ¿vale? O meu primeiro do libro publiqué no Seréis Tanto Libre, ese mismo Memorias, a primeira edición sale en Buenos Aires, con a capa do frito, unha tapa. En Cuba era igual, esas clases de galego ou cultura galega, non no había en Cuba. En Cuba? Sí, cos galegos emigrantes. No, pero en Cuba era outra cousa. En Cuba non había exiliado a guerra civil, porque os gobernos que habían tamén daban acollido a os que querían salvar a vida da guerra. Non, en Cuba tuvo moitísima importancia, pero moitos anos antes, porque a migración galega a Cuba rematou por unha 32, 33. En cambio, aquí chegaron 20 anos depois, que iría chegando xente, de tantos anos despois. Non, valeu como feitos importantes, o centro galego de Cuba era moi importante. Ali publicou o libro Foi a Nova, da Rosalía, ali publicou o primeiro libro de Ramón Cabanilla, o máis importante. Ali naceu o hino galego. Ali naceu a Academia Galega. En Cuba ondeou por primeira vez a bandeira galega, en 1904, 25 de xullo. Aqueles emigrantes querían un símbolo e non tiñan... Si, que pasou? Non, venen por bueno, bueno. Carteiro? Non. Hola, hola, como estás? Pasa. Estou aquí con os amigos de Arteixo. Bos días a todos. Que me trouxes? Peregrinos. Ah, moi ben. Aí hai unha... Escritos seus dedicados a Paco. Ah, moi que... Moi ben. Como te agradece? Vixe a Cabanzo, vixe a Cabanzo. Vixe a Cabanzo, vixe a Cabanzo, vixe a Cabanzo, vixe a Paco. A levar con os taboleiros que vai a pintar. De Paco. De Paco la leo. Ah, de Paco la leo. Moi ben. Vale. Has encantado. Venga, igualmente. Gracias, gracias. Venga, bos días a todos. Venga, hasta luego. Cuba. Vale, que outra vez en Cuba. Bueno, sí, é moitísima importancia. Ah, a bandeira de los emigrantes, que é un símbolo, unha bandeira, que é unha bandeira norte. Pois que bonita que tenía canto en Marquina e Coruña, non cantaba por ali, non era bandeira. Non era bandeira de Galega, era bandeira como andaxe a portuaria de Coruña. Pero adoptaron a bandeira. Escribía a Murguía, a María Rosalía, que lle parou, pois adoptar, e que ser. E así foi, cando morre Curros, xa veñen os mestres Curros, pois Navarra, morre coberto con esa bandeira. O sea, hai unha actividade cultural importantísima en Cuba ao punto que nace Himno, Bandeira e Academia na Habana. Pero ese moitísimos anos é comizo, hai 100 anos agora. Ora, o de Buenos Aires xa había emigración ali, pero depois veo o exilio, depois dos anos 40, 50, pois, 40, eu me deu anos 60, eu ainda estaba en plena poxente, pois foi de Merman, pois é xirao por un regresar, pois por un morrer, emigración, pois claro, amor. Castelao dicía que algún día na América quedaran solamente os nosos apellidos. Dicía, quedaran só os nosos apellidos. E que eran os apellidos, claro. Murguía e Pondal chegaron a estar en Sudamérica, non chegaron a estar, non? Non, ningún deles. Ningún deles. Curros, sí. É que non se fala nada deles, eh? Como? Non se fala nada deles de que estuveron, claro. Non se fala deles? De Pondal, de Murguía, que estuveron... Porque dos outros de todos. Non, mira, estou preparando un libro agora que van publicar en Ferrol, sobre a historia de unha galega, un libro meu. Estaba traballando buscando as ilustracións. Tiño cartas entre Murguía, entre Pondal e Pascual Veiga, o Daleo, do himno, da música, do letra, entre Ferrolano e Fontena Leal, que estaba na mano, que foi que tivo a idea do himno. Eso sí, eran moi queridos, Pondal, a Sociedade Nacionalista Pondal, en Buenos Aires, o Guían, Murguía era moi querido, Murguía tan querido que ele a Rosalía, cando Murguía foi votado do traballo por problemas políticos, ali pagaba unha pensión, a Rosalía xudaron cando estaba enferma de canto en 1934. A filla de Rosalía, unha delas, tenía unha pensión vitalicia de La Habana en 1923. A outra filla, Doña Cala, que era veía, vivía na Coruña moi mal, moi mal. Outra pensión, 30 anos despois, outra pensión vitalicia. Ali publicaron que se houve cosa que non se podía publicar aquí, porque era non se
tamén, pero máis importante este ruído. O cando aquí había un analfabetismo que chegaba hasta o 74% en Galicia, con 60-70% as 300 escolas que financiaron os emigrantes de Galicia. Foi un dos feitos máis importantes. Estive outro día en Iglesia en Santa Valla, a Albeira de Vilar, onde convertiron un local de social moi bonito, que foi o local da escola. Outro igual aí na Estrada, outro igual aí na... Bueno, aí vai, pero son os que coñecen. En Redes, que a Mouco, na Mariña, este, eran, foi o feito máis importante. Chegaron aquelas aldeas e vían polos emigrantes, pagaban os terreiros, pagaban o edificio, pagaban o salario dos mestres, pagaban o mobiliario, mandaban libros e ademais mandaban máquinas de coser, unha máquina de coser para cada escola, que nin se conhecía a máquina de coser entre as aldeas. Unha máquina de escribir, que nunca vira unha máquina de equipa, porque a facer frente en casa. Pero o feito importantísimo foi das escolas. Chegou un momento en 1919, por exemplo, non había un solo analfabeto no concello de Ribeira, gracias a 16 escolas que vixeron desde Cuba naquela zona, naquele concello. Foi o feito máis importante, máis generoso, porque aqueles emigrantes que viraron casi analfabetos ou analfabetos de luz, tían conciencia do seu problema do alfabetismo do seu país. Entón, sin que eles nunca se aproveitaran, nunca volveron aquí a maioría deles, pero pagaban, facían as esforzos enormes, en épocas difíciles, para que esas escolas funcionasen. Pero é xa que está. Decía un que foi alumno, non facían, non, foi a Nida, que decía, facíamos, que desliguei, facíamos eso por dos razóns. Para que os rapaces que no futuro emigrasen non se risen dele porque non sabía ler nin escribir. E ademais que non se visen obrigados a fazer os traballos máis duros que eran os peor pagados tamén. Que máis? Alguma pregunta máis? Seguimos. Pasados 50 anos, Balbino, hoxendía, aquela realidade que vivía e con a que avanzaba, a liberarse da explotación para un mundo mellor, etc. Que diría hoxendía? Pois, o Balbino daquela... Conquería os seus objetivos ou non? Claro, o Balbino daquela iba a Coruña, Coruña, que non estaba en Coruña, non había clases. Iba a escola cando chovía, porque non sabía traballar. Aquel Balbino tripaba lama, todo o que me traxe de lama. Aquel Balbino comía pan de broa, e non moito. Para de broa, pero escaso. Pan de vivo, solamente o día da festa había pan de vivo. Aquel Balbino vestía con roupa remendada, pasaba frío, non había ni luz eléctrica na terra de Balbino. O Balbino de hoxe teñen televisión, camiñábamos 10 ou 12 km sin importar, o non rapaz non camiña un km, pero é que é moito, é que é coche. Daquela, ahora o rapaz do Balbino de ahora ten teléfono móvil, non todo, pero ten un ordenador, estás no Balbino de xa outra cosa. Ainda está por ver con todo, ainda está por ver se o Balbino de xa máis feliz que o Balbino daquela. O Balbino daquela iba a pescar o río estaba cheo troito, descalo, de aquí, nadaba aí, xa máis troito. Entón, iba ao monte, ponía trampas aos coelhos e as lebres, incluso as rulas que iban ao niño, ponía trampas aos ramos, subía aos piñeiros, competía que subía aos piñeiros, máis alto, máis arriba, e xa piñeiros se vendía. Facía os propios xoguetes, porque daquela non había xoguetes de feira, e non había con que comprar. Entón, aquele xoguete facía o ser, e llevaba ventaxa, non nos estropeaba, porque confiara ele, e además disso aprendía a manexar ferramenta, era de madeira, aprendía a marrón, a macheta, a serra, a escofina, a trencha, esa parece sabido máis. Está por ver, xa digo, se este Balbino de agora, con todas as maravillas, son máis felices que aqueles vitalísimos rapaces que caminaban 10 km, pero un antroido, un arrobarillo, que fore. Eu non iba exactamente toda a felicidade. Eu non quero de tomar volver ao daquel, non quero con rapaces, non quero con Balbino. Porque é un tema subjetivo, sino porque fracasaba Balbino desde o punto de vista relacional e social. Ele era o que vía na sociedade a injustiza dos poderes establecidos, etc. E como, incluso dicía, que non diría de emigrar, que diría de quedar aquí a loitar contra iso. Non falo do tema individual, psicológico, da percepción, etc. Non falo de ese nivel máis social, máis amplio, como a mí no vía,
de liberación de la explotación a que estaba sometido México. Y ahí es donde yo quería situar a Balbino. ¿De qué quería situar? A Balbino, hoy en día, como diría.